Moi boa, xente. Hoxe non vale furar, está nun partido espectacular. 61 edición da Copa da Costa. Hoxe estamos no Municipal Irmandiño de Vimianzo para vivir todo un partidazo entre os dous finalistas. Muxía, Malpica, a partir das 6 da tarde aquí en Vimianzo. Queda máis de media hora para o encontro e isto está a reventar. Cheo de coches, a xente que sigue chegando. Imos a ver que pasa. E damos gracias pola afición do Malpica. Os chavales tamén son do pueblo, que é un orgullo tamén chegar a esta final ainda por riba con rapaces así. Porque esta xente que nos acompaña casi todos os partidos non é o solo. A verdade que Todos dunha paixón, correta de corazón, vimos a final da Copa, para verte campeón. Mira, eu dicía xa dous, esa penaltis que gano mellor, tío. Porque eu a música caro lle ben, que gano que queira, tío. Sensacións contraditorias. Ás veces sei. Vai comezar o encontro e aquí non se para do calor. Estamos a, non sei, 150 graus, polo menos. Van sufrir os futbolistas, Que podo tocar a gloria. Está a piques de comezar o encontro. Daniel, molleríaste cun resultado pa hoxe? Creo que vai estar moi asustado. Tiro un pouco para casa e 2-1 para Muxía. Desperto, mirado por o chan, recordando todos esos eventos que saliron mal. E o tempo pásaseme, bebendo whisky barato nun bar da igual foi mellor así, verdade. Un día máis esa sensación. Está controlando o partido Muxía nestes primeiros minutos, buscando os espacios interiores, como esta e vai central. Balón para Manu Nogueira que se xira, mete o balón con profundidade da banda, pode chegar Fran Moreira, vai salvar o balón Fran, chega Moreira, pon o centro, Robert, Robert Suárez marca primeiro do Muxía. 10 minutos de partido, adianta a Muxía. Fran Moreira puxo o centro, Robert Suárez mete o gol. Son do Soneira. Depor. Sí, claro, Depor, claro. No. Como non se pode perder a final da Copa da Costa como favorito do Muxía, pero bueno, hai que xogar os 90 minutos e ver o que pasa. Que gano mellor, pasalo ben e listo. Malpica! Está xogando ben despois do gol o Muxía, quere buscar máis ocasións de perigo. Aí está o balón en medio campo que lle cae a Brais Fernández. Brais que abre para a banda para Fran Moreira. Cuidado que pode chegar a opción de perigo. Aí vai Moreira, pon o centro, Romaní. Mauro Romaní. Tiña de ser el. 2-0 Muxía, minuto 13. Ponse moi costa arriba para Malpica. Golazo. Mauro Romaní. Muxía 2, Malpica 0.
despertar no sofá sempre foi un fracaso. O que pasa é que anda que te vi non teño casa, deixaches todos os meus cables facendo masa. Oh, non me mires así, non te rías de mí, veña lixa de aquí. Oh, volvome topar diante do espello, nunca consigo. Brais, aficionado do Muxía, no descanso, como estás vendo a primeira parte? Penso que o Malpica está tendo algunha hora. Eu penso que gana o Muxía. Penso que o resultado final diría un 4-2. No xogo, na pelexa de aficións, na loita de aficións, quen crees que vai ganando? Malpica, vos? Eu penso que está bastante empatado. Eu diría que un pouco máis o Malpica, pero non sei. Por pouco, non? Sí, por pouco. Todo que deixo será polos yogures, polo whisky, nah. Quero bañarme de vodka. Diferencia de nivel, pero bueno, a verdade é que o Muxía ten ganado, xa o ano pasado xa o merecío, este ano ten ganado, hai Bueno, diferencia. ten o ganado. Ten que forzar un pouco a máquina e notase que hai diferencia de nivel. Viñamos a competir, a Exacto. verdade é que estamos competindo, pero bueno, enhorabuena a Muxía pola miña parte, a pola dos nosos aficionados, tendelo merecido. Estamos ainda no descanso, ainda Estamos vamos no a descanso. descanso, pero bueno, todo se pode saber, pero enhorabuena a Muxía, bo fútbol. Unha piscina e arrancarme o pelexo, reventar os miolos contra o cemento. Aquí vos deixo coitelo, garfo e babeiro, bo proveito. Volvo un día máis, esa sensación, perdo o control, volvome todo, xa non respondo, e ti sigues aí de pé, mirándome. Ahí de pé, mirándome. Por favor, para de reírte. O 24 de maio do 26 e mailo Irmandiño de Vimianzo quedaron forxados para sempre na memoria colectiva muxiá. Ao lado do castelo, os xogadores do Muxía saltaron a primeira Copa da Costa da súa historia. Robert Suárez e Mauro Romanín marcaron o camiño, grazas a dúas asistencias de Fran Moreira, que se resarcía así do penalti errado na final do ano pasado. O Malpica, que chegaba por cuarta vez á final da Copa da Costa, quedou ás portas de revalidar o histórico título de 1985.
estou contento, hai que chegar. A afición a Messi. É Messi. Non hai problemas. Nós agora vamos para o puto bar, disfrutar da festa, ainda que perdamos, sabes? Sou un seguidor da Copa da Costa. Porque eres do Cabanas, dicía. Sí, do Cabanas, sí. Que chegou á final hai 4 anos. Con chegar á final eu estaría contento e ilusionado xa toda a temporada. É un soño para calquera xogador que ganar a Copa da Costa. A verdade é que sorprendime, porque cheguei unha hora antes do comezo, xa estaba casi o campo a tope, e dixen, a verdade é que non sei se collera toda a afición. E ainda así, tendo en conta que xogaba o Deportivo hoxe tamén, que se xogaba o ascenso, eu pensei que iba a lastrar e tal, pero creo que casi as instalacións tuveron a marxe da capacidade. É un orgullo ter aquí a todo o pueblo, verdad? Eu penso que fixemos un bo partido, pero na primeira parte marcan os 2 goles de fallos de intensidade, penso eu, por non defender. E ao final son mellores, ao final, sabes? Mais calidade, era moi difícil remontar. Sí, bueno, ao final, eu toda a familia aquí é un orgullo, verdad? Ter todo o pueblo aquí, como dixen antes. Pero, bueno, non puido ser, outro ano será, a ver se hai suerte. Vou intentalo outra vez. Vou intentalo outra vez. Que me tens que dicir? Ahora que? Ahora vai ser de máis preguntas, que irás? Ahora xa vai ser todo menos a Copa da Costa, que xa consegui. Ahora pensión de 3.000 euros, superpoderes, follar todos os días. Ahora Jar Fabián. E dicías outro día que prefiro unha Copa da Costa que ascender. Sí, pero ahora Agora xa prefieres ascender ou outra Copa da Costa? o ano preferente. Eu creo que non nos beneficiou nada, o calor. Creo que si temperaturas normales, creo que nós de ritmo íbamos ir millor, o que pasa é que estaba todo o día sofocado. Ainda así creo que tomamos a pelota, creo que dominamos. Gracias a todos, que isto non é de hoxe só, que aquí va empeña todos os partidos, vamos a Arzúa, somos máis xente que en Arzúa, vamos a Praíña, somos máis xente que os de Praíña, vamos a Santiago, somos máis xente que de Santiago, así que gracias a todos como sempre, os que venen todo o ano, non os que venen hoxe solo, os que venen todo o ano. Muxía a full, sempre. Muxía campal.